A semana pasada, a sanidade galega experimenta un recorte de 237 millóns de euros. En termos acumulados, isto quer dicer que nos seus 2 anos e medio de goberno deixaron de investir na sanidade pública galega máis de 400 millóns e a ausencia destes cartos nótase. Nótase neses centros de saúde que vostede prometeu e que seguen sen licitar, testemunhas do abandono da atención primaria decidida polo seu goberno. Nótase nos reiterados incumprimentos do Plan Funcional de Ourense, tamén comprometido por vostede, ou na falta do Hospital de Lugo dos Servizos de Hemodinámica e Radioterapia. Nótase é que cando está previsto que nos ergas se xubilen máis de 2.000 traballadores, a última oferta pública de emprego apenas convoca 176 prazas. Nótase na eliminación do transporte sanitario urxente en varias comarcas de Galiza, demostración ben clara que para vostedes está antes os cartos que a saúde e a vida dos galegos. Nótase no peche de camas hospitalarias no Brán, incluídos centros sanitarios enteiros como a Vente Lago na Coruña ou o de Toén en Ourense. E como consecuencia de todo o anterior, señoría, nótase nunhas listas de espera que non deixan de medrar. Hoxe, os galegos, máis galegos, deben agardar 6 días e medio máis de espera por unha operación que no ano 2009. Por certo, estamos a día 26 de outubro e aínda estamos á espera de que publiquen vostedes as listas de espera correspondentes ao mes de setembro. Debe ser que aínda están na fase de maquillaxe. Mas non é só consecuencia da falta ou da escaseza de recursos. Cabe afirmar, señoría, que o mal estado do noso sistema de saúde está inducido ideolóxicamente. Porque son decisións ideolóxicas alleas a calquera consideración, mesmo diría contrarias, a calquera consideración de eficiencia as que vostedes están a tomar para debilitar conscientemente o sistema. Cando escollen a colaboración público-privada para construir os novos hospitais de Vigo ou de Pontevedra, conscientemente para facer que a iniciativa privada que o afán de lucro entre na prestación do servizo público sanitario, facendo, por certo, ouvidos sordos as experiencias negativas doutras comunidades autónomas, noutros estados e tamén evitando as recomendacións ben recentes do Consello de Contas. Cando escollen reducir as guardas nas farmacias rurais ou suprimir na práctica as áreas de xestión integradas do Barco de Monforte, de Salnés, de Burela e do Barbanza, en detrimento do equilibrio territorial e de igualdade efectiva de todos os galegos, residan onde residan. Ou cando elevan, na lei de acompañamento, de 50 a 100 o número mínimo de camas para os hospitais contaren cun servicio propio de farmacia. Esta medida, digámoslo claramente, a quen beneficia é os hospitais privados. A quen beneficia esta medida é a totalidade dos centros privados de Galiza. Diante desta realidade, señor Feijó, que valoración realiza da situación do noso sistema sanitario? Mais nada polo de agora e moitas gracias. Moitas gracias, señora Emerich. Ten a palabra o presidente da Xunta. Moitas gracias, señoría. Señora presidenta, señoras e señores deputados, é verdade, señoría, que neste momento toda España e todos os servicios de saúde están ante unha encrucillada. É verdade, señoría, que se leen titulares en distintos medios de comunicación das distintas comunidades autónomas no que hai servizos de saúde que están pechando o 25% das camas, hai gobernos de comunidades autónomas que están pechando 40 ambulatorios, que están plantexando non pagar a paga extra de Navidade dos empregados da sanidade pública, incluso que están falando de pechar 5 días os hospitais dos servizos de saúde. Señoría, ninguna destos titulares os poderá ver vostede se alguén quere ser responsable en Galicia. Non só non se pechan ambulatorios, senón que se abren e se construen. Non só non se pechan hospitais, senón que nunca fixemos tantos hospitais como neste momento. Non só non se pechan quirófanos, senón que hai máis actividade cirúrxica nos quirófanos do Servicio Galego de Saúde que nunca. Non só non se incrementan as listas de espera, senón que se disminúen. Señoría, vostedes nos deixan unha sanidade cunhos gastos comprometidos no ano 2009 e cunha desviación sin orzamento de 400 millóns de euros. Vostedes nos deixan un hospital de Lugo que era un edificio, punto, sin só un equipamento. Vostedes nos deixan un hospital de Vigo tantas veces prometido, comprometido,
maquetas incluídas, sin un só metro nin siquiera expropiado. Señoría, vostedes nos deixan un incremento do gasto farmacéutico que vai en contra de calquer principio ético e de calquer principio político que sustente unha sanidade pública de calidad. Señoría, vostedes nos deixan unha sanidade que a intentamos plantexar. Señoría, hai dúas formas de xestionar, xa o sabemos, a do bipartito e a do Partido Popular. Hai dúas formas. Unha forma nos levou ao caos, é dicir, o maior copago que se recorda en España, o copago das pensións, traballar 2 anos gratis para manter o sistema de pensións, ou a outro copago, que é a quebra do Estado do Benestar. Señoría, esa é unha forma, hai outra forma. Mire, pagar as facturas. Estamos pagando as facturas no Servizo Galego de Saúde, na mentras a maioría dos servizos non as pagan. Señoría, estamos facendo, xa lle digo, a metade das camas públicas do Servizo Galego de Saúde novas, a metade dos hospitais do Servizo Galego de Saúde novos. Estamos construindo 29 centros de saúde e seguiremos falando de novos centros de saúde. Señoría, hai unha cousa fundamental. Vaya rematando, estamos presidente. Xestionando con ética. Estamos xestionando con responsabilidade. Estamos xestionando poñendo a disposición dos galegos 300.000 euros todos os días que é o aforro en medicamentos para leválos a investimento. Remate, presidente, señoría, por favor. Temos a metade de lista de espera que tiñan vostedes en patoloxía urxente en época de bonanza económica. Mais nada, moitas gracias. Ten a palabra o señor Eimeritz Cano. Supoño, señor Núñez Feijóo, que un deses hospitais, unha desas camas novas que están vostedes facendo é a ampliación do Hospital do Salnés, supoño que é esa, non? Digo porque o alcalde de Vilanova de Arousa, creo que non é do Bloque, non é do PSOE, é do Partido Popular, acaba de pedir a dimisión da conselleira de Sanidade. Os alcaldes do Partido Popular do Salnés pedindo a dimisión da conselleira de Sanidade. Claro. Claro, señor Feijóo, é que non sei se a conselleira de Sanidade tamén o engana vostede. Onde se están construindo novos centros de saúde? En ningún sitio, señor Feijóo, en ningún sitio. Enviaron vostedes o aviso previo Diario Oficial das Comunidades Europeas, pero non nos licitaron, non se están construindo. Onde se está construindo un novo hospital? En ningún sitio, señor Feijóo, en ningún sitio. E voulle dicir unha cousa, voulle dicir unha cousa. Gobernar é dar a cara, é permitir que neste Parlamento se investigue, por exemplo, a situación da Caixa, é permitir que neste Parlamento se fale dos problemas que realmente interesan os galegos, por exemplo, do ensino e da sanidade. Gobernar non é ir ao Santiago Bernabéu cando Galiza arde. Gobernar non é ir á Arxentina a manipular o voto emigrante cando Galiza arde a razón de máis de 1.000 hectáreas por día. Iso non é gobernar. E gobernar, e vostede leva 2 anos e medio gobernando, non é duplicar a débeda pública deste país para que teñamos a sanidade pior que se recorda na historia de Galiza. Iso non é gobernar, iso non é o que queren os galegos e as galegas. Mire, o seu programa en materia sanitaria está claro. Acaba de dicirnos claramente cal é a Confederación Española de Organizacións Empresariais. O copagamento. Pero que estaba xa nun documento da FAE, xa sei que vostede non ten nada que ver con esa fundación. Xa sei que vostede non ten nada que ver con esa fundación. Se vostedes queren avanzar nesa liña, se vostede o día 20 de abril, os poucos días de ser investido presidente, o dixo nunha entrevista publicada nun medio de comunicación, dixo, en Galiza temos un índice de aseguramento privado moi baixo, o meu objetivo é incrementalo, e a bofé que o están logrando. Pero mañán, señor Feijóo, a cidadanía a que vostede non engana vais a ir á rúa para pedir o que é o seu dereito. Unha sanidade pública de calidade e para todos. Pública de calidade. Remate, para todos. Señora, mañán estea pendente o que llevan decir nas rúas os galegos e as galegas. Máis nada, moitas gracias. Ten a palabra o presidente da Xunta. Estou convencido, señoría, que os que creen e defenden a sanidade pública mañá recordarán que gracias aos que creemos e defendemos a sanidade pública